Bueno, e tiña, comenzamos a previa do noso básquet ca primeira federación. Nela, dos miúras nesta xornada. Monbuso Obradoiro ás 18:30 horas contra Fuenlabrada. E 2 horas máis tarde, ás 20:30, Palencia Ourense Baloncesto. E para elo, como sempre, temos os nosos dous especialistas. Sergio Del Pon, Andrés Cachalvite, como andades? Hola, boa noite. Boa noite, todo ben, todo ben. Empezamos polo primeiro na franxa horaria, empezamos por Obradoiro. Como está o tema por Santiago? Bueno, pois co moral, logo da vitoria tan importante ante o martes pasado ante Betis, neste rush de enfrentamentos que ten o Obradoiro contra a rivais directos do alto da táboa e portar a vitoria ante Betis, Alto Betis, perdón, foi moi importante. Ora chega o líder, chega a Fuenlabrada e, bueno, supoño que o pabellón contra o Betis houve unha boa entrada. Era un martes ás 8:30, 3.000 e pico aficionados. Me imagino que contra Fuenlabrada o pabellón pode estar preto do cheo, e iso é moi importante para o equipo, a resposta do público. Imos, se te parece, Sergio, escoitar primeiro a Gonzalo, que fala un pouco, bueno, de xogar con dos xogadores grandes, as incorporacións que ten a plantilla, etcétera, etcétera. En ser capaces de tener una dureza defensiva, una solidez defensiva, bloquear el rebote, correr atrás, igualar en el partido, en el plano físico donde podemos igualarlo, ¿no? Es intentar ganar el máximo de esas batallas posible y luego a partir de ahí pues intentar desplegar nuestro juego lo mejor que sepamos. Yo espero, supongo, que el público les va a recibir como se merece. Son, bueno, uno de los nuestros, ¿no? Dieron todo lo mejor de sí para que el equipo lograra los objetivos en el momento en el que estuvieron aquí y por ello les debemos estar súper agradecidos, aparte de ser tres buenas personas, ¿no? Pero sí, ellos están haciendo todo el esfuerzo por ser lo que una parte de algo que es muy importante, que es un equipo con mayúsculas, que creo que es lo que somos. Bueno, pues ese é o dilema que hai ahora un pouco en Santiago. É dicir, Obradoiro ten 3-5, Stevich, Balvin e Stephens, e eu creo que vai xogar durante moitos minutos. Vai haber como encaixa esa rotación, pero eu creo que vai xogar con 2-5, xa o fixo ante o Betis. Curiosamente, Balvin foi o que menos xogou, estuvo en pista sobre 10 minutos e algo. Por 10 minutos e algo fixo 10 puntos, pero no treito final do partido, na segunda parte, cando se estaba xogando a vitoria, Gonzalo decidiu confiar en Stevich e en Stephens. Creo que o equipo vai xogar con tres grandes agora, con Mikovic xogando de tres, e non sei como vai funcionar, porque con Balvin e Stevic eu vexo un difícil encaixe, non? Con Stephens, sí, porque eu creo que teñen que aproveitar a Stephens, teñen que buscar movimentos en ataque para Stephen de 4 aberto e desde aí hai moitísimo dano, porque é un tío moi disciplinado, xogador que entrena todos os días, adestra, fai 300 tiros libres cada día ou 400. Saía unha entrevista hoxe nun xornal en que o tío ten formación militar e bueno, que iso que aplica un pouco ao baloncesto. Eu creo que vai ser un xogador importante para o Obradoiro. E logo as miñas dúbidas están ao xuntar a Sergi Quintela e a Ratti, o apelido impronunciable, porque son xogadores que defensivamente son espectaculares, pero un ataque, sobre todo Ratti, eu creo que vai con demasiadas revolucións, polo que vimos Santo Betis, un xogador con moitísima enerxía, un xogador moi potente, moi físico e bueno, eu creo que Gonzalo ten que ir encaixando, porque agora ten unha rotación de 12 xogadores. Porque Álvaro xa está entrando en dinámica de partidos. Entonces, ese outro día, por exemplo, non houve faltou unha rotación, porque todos estábamos vendo iso, pero
nos estaba extrañando moito que non xogara Millán Jiménez, pero é que Millán estaba enfermo. Estive enfermo, bueno, fixo a roda e xogou ali uns minutos, claro, pero ten a Millán no perímetro, é dicir, imos ver como encaixa todo isto, Gonzalo, ante un rival dificilísimo como é Fuenlabrada. E visitas ilustres, non? Sí, Fuenlabrada é o equipo máis físico da competición, é dicir, sobre todo ten a un xogador a Lotana Ngobo, que eu creo que é o xogador máis potente que hai nesta categoría. Giannis en Sosa está xogando moi ben, eso outro día fixo 17 puntos, e logo o que tú decías, veñen 3 e Obradoiros. Leo Westerman, Osvaldas Maturionis, que foi moi importante na temporada que estuvo aquí, que vai a botar unha man para a salvación do equipo, e a gran atracción mañá vai ser Fernando Zurbriggen. Fernando é un xogador aquí moi querido. Está a altura de calquera xogador, non sei, de Pepe Pozas, de Alberto, de Fernando aquí deixou unha marca increíble. É dicir, eu escoitei onte nun programa de radio e o tío non veía a hora de ir a Santiago. Que eu creo que el ven aquí nas vacacións, está moi ligado a Santiago. E o que decía, o comentaba esta semana, que non sei o que fará o club, é o que faría, o tiño claro, non? Na presentación homenaxe a Fernando. Tocarlle a fibra sensible e punto, Ainda que este argentino e canchero, e en cuanto empece o partido, vai a ir ao 100%, como facía cando estaba en Obradoiro, con máis acerto, menos acerto. Pero eu tocaría a fibra sensible a Fernando. Ese punto eu aí soy a mí gustame ese tipo de cousas e chegarlle ao xogador, chegarlle de algún xeito e bueno, e entonces a gran atracción pois vai ser ver a Fernando. André, desde as Burgas, como vedes o partido? Bueno, vai ser un partido de moitos quilates, non? Vai ser un partido realmente complicado, o que di Sergio. Xogar contra Fuenlabrada penso que ir á guerra, como ben falaba de xogador, pero bueno, vai facer falta formación militar, porque é un partido moi físico, imos ver ata que punto físico vai querer levar tamén o Fuenlabrada ese partido, ese Obradoiro, con ese xogo de xogadores grandes que nos tanto botamos de menos en Ourense, son capaces de facerlle caro. Penso que sí, a dinámica do Obradoiro é moi boa, parece un equipo completamente distinto do que vimos no mes de outubro, e a ver como vai esa evolución. Ten un xogador que para mí que está sendo clave, que é Sergi Quintela. Está sendo a alma do equipo. Está totalmente integrado, incluso co público e ca afección do Obradoiro, e o ritmo que marca Sergi é terrible dos minutos que está en pista. Nun partido destos, ademais, que Fuenlabrada é un equipo un pouco de rachas. É dicir, ten unha rotación moi corta, porque está xogando con 8 ou 9 xogadores, Fuenlabrada non ten máis. E eu creo que o Obradoiro intentará un ritmo moi alto de partido, porque ten unha rotación moito máis ampla, pero digo das rachas porque nos partidos, de algún que lle vin eu, é dicir, engancha hai cuartos que engancha 3-4 minutos que se vai unha ventaxa de 10-12 puntos e é moi difícil remontarlle. Vino iso outro día pois ante Palencia, que creo que foi no terceiro cuarto, enganchou aí unha racha e a dir moi buenas. E Palencia xa non foi incapaz de reaccionar. Falades deso, de rotacións curtas, imos escoitar a Moncho López falando dese tema, de que a rotación son curtas no seu equipo, pero tamén deixa Sergio unha ventana moi aberta á ambición deportiva do clube no que queda deste mes de decembro. Hai unha idea que desde o primeiro día de pretempada transmitimos á equipa, non é unha idea miña, hai xogadores que pensan como eu. Traballando podemos gañar a todos. E nós con o equipo enteiro, con todos, se nós estamos todos, que non estamos agora, nos vemos capaces de gañar en cualquier campo, cualquier adversario. Agora non estamos así, non estamos no noso millor, non? Como se dice, no noso millor, non estamos na nosa máxima capacidade. Pero a confianza está intacta, non? E a ambición tamén. Por tanto, pois vamos a Palencia e a ver que pasa.
xogadores que non, realmente nós vamos cortos máis que de elementos, porque temos, hoxe tiñamos disponibles pois 10 xogadores, non? Para xogar, preparados para xogar. O que vamos é moi cortiños na rotación interior, non é difícil. Antonio fixo hoxe un moi bon traballo, pero é difícil cando non está Romado en campo, xogar sin un 5 puro. Bueno, ao final é o que levábamos falando xa semanas, non? O Coba agora mesmo está moi mermado físicamente, as rotacións son... El fala de que xoga con 9 xogadores, pero para min realmente está xogando con 8 ou 7 xogadores estas últimas xornadas, porque a aportación de Paz é moi pouquiña en canto a minutos, e a de Martín, pois, por problemas físicos, e outro día tampouco foi trascendental, e o certo é que a victoria do outro día, ao marche do meu desquicie por outros aspectos da propia retransmisión. Estás mellor, se estás mellor, por certo, porque ese día estabas desquiciado. Sí, xa estou máis tranquilo. Tiñas o WhatsApp noso, vamos, fervento. Bueno, comentar porque será un revento. Hai unha cousa, Sergio sabe, ser comentarista non é sinxelo, sobre todo cando estás ti solo. Eso é unha cousa moi importante. Estar soltando o rollo durante 2 horas un solo, sen ter un apoio moi complicado. Desde unha pantalla de televisión. Efectivamente. Claro. É moi complicado. Eu con iso son perfectamente comprensivo, porque eu traballei nunha tele local pequeniña tamén, e sei o que facer milagres, non? Con tal. O que non pode ser é que o comentarista non sexa comentarista de baloncesto. Eso é un mínimo, que teña uns coñecementos mínimos de baloncesto. Entón, cando salda calquer tipo de comentario con que é falta, xa sexan pasos, saque de banda, loita ou un puñetazo na cara, que non foi o caso, entón a retransmisión queda moi limitada, baixa tanto o nivel que ao final perdes interese. Porque o mesmo, aguantar unha retransmisión tamén con 2 cámaras faise tedioso tamén para o que ve a televisión. E dicir, ao final, tes unha cámara de primeiro plano e unha cámara que fai plano general, despois tiñan unha de fondo que utilizaron 2 veces en todo o encontro. Entón, claro, eu estaba desquiciado porque ao final uns pasos eran falta, o estar en Madrid non veo que sucede no campo, entón tampouco é capaz de ver como discurre a acción, entón, ao final optei por quitarlle o son ao partido. Si eu che contara... Claro, por esas historias. Bueno, volvendo ao partido contra o Zamora, o que di Moncho. Andrés, eu que sei é que aquí facemos amigos todos os programas. Non sei como é a cousa, pero non perdemos a línea, eh? Sigue. Eso, podemos ampliar a lista cando queira. Non pasa nada. O que di Moncho é unha evidencia. O COP agora mesmo ten un 5. Bueno, ten un 5 real, que é Romaro Gil. Outro día, pois non foi o seu día por distintas accións, e porque había un xogador que, curiosamente, era máis alto que el, que medía 2 metros 25, que é un auténtico animal, moi limitado en infinidade de cousas, pero, bueno, ao final é un señor de 2 metros 25, con 2 brazos como que chegan ao aro, prácticamente. O COP fixo milagres, outra vez, conseguiu sacar a victoria, outra vez sufrindo, nun partido pois embarrado, feo, tosco, lento, cheo de erros. A verdade é que se eu quixera levar a alguén que non lle gusta o baloncesto, que non sabe nada de baloncesto, levase este partido, sei que non volve. É dicir, non foi un partido dos mellores do ano. Que pasa? Que rompes esa mala dinámica, volves a ter xogadores que, como Ignacio Rosa, que estaba vestido de curto, non xogou, supoño, porque estaba todavía moi xustiño de recuperación, e despois xa chegas a Palencia con outra cara. Que pasa? Que, falando de ambición, supoño que Moncho tamén quere mirar un poquinho o mercado neste sentido, non? Porque ao final está xogándose un xogador de referencia que é Criqui, que sigue coxeando moitísimo. Samu Rodríguez ata xaneiro-febreiro non estará. Para afrontar este Tourmalet, pois eu vexo que está facendo números, está xogando, non vou dicir, nego-me utilizar términos anglosajóns, xogar con 4 pequenos, está facendo auténticas milagres tácticas para poder sorprender. Que pasa? Que cando xogas con 7, 8 xogadores é moi fácil facerte o scouting. É dicir, todo o mundo sabe xa como xogar Rafa Lisboa, todo o mundo sabe xa como
xoga Javi López ou Anen Moody. Entón, equipos como o Zamora outro día que decidiron ralentizar o xogo, baixar o ritmo, facer un partido moi físico porque o Cope está a costar moitísimo. É un pabellón cargado de enerxía para apoiar o equipo palentino, un pabellón moi complicado. Sí, home, bueno, Marta Domínguez, non? Era que lle chamaban pabellón Marta Domínguez. É unha cancha super chula, unha cancha que a min cando a fun ver parece unha cancha fantástica, con esa luz natural que entra por todos os lados, todo o contrario que era anterior, non? Que era unha cancha moi antigua, cun semicírculo no final, bueno, case recordábame as canchas que xogaba cando xogaba baloncesto provincial e autonómico. Agora está moi ben, é un equipo moi grande, un auténtico transatlántico, a verdade, para min é un equipo que, mire onde o mires, é un equipo chamado a pelexar polo ascenso a ACB, ainda coa perda do patrocinador a poucas semanas de comezar a tempada, foron capaces de reinvertirse, e despois ves xogadores que dis, ostras, ten a Krutwig, que ven de ascender con Lleida, que é un auténtico xogadorazo, ten a Wintering, que é un xogador que coñece a Liga de sobra, ten a Xavi Oró, ten a Mathieu Camba, ten a Baulet, non me podo alabai, que deis en batería. Ese batería non pouco. Que en Baulet, ten a Embala, o que me chama a atención deste equipo é un equipo que non ten xogadores moi grandes, ten xogadores, creo que máis alto de todos é Chema González, que mide 2,8, 2,7, de andar por aí. Pero xoga pouco. Xoga pouquiño, dicir, un equipo que vai estar un poquinho na liña do COP, sobre todo porque o COP non ten 5, ten a Romaro Gil, que esperemos que dure toda a tempada, outro día se xogaba cunha vendaxe no ombreiro, veremos como vai este encontro. Andrés, non te vou engañar, pero eu creo que Sergio, por dous motivos, cree que gane Ourense. Primeiro, por ser galego, e segundo, vitoria vosa, unha menos para un rival do Obradoiro, non? Equivócame moito, Sergio? No, hombre, non te equivocas porque, evidentemente, eu quero que gane o Club Baloncesto Ourense, porque, ademais, é un club que me cae simpático, como digo eu casi son máis de Ourense que de Lugo, non? Estou unha raya aí de Quiroga está ao lado da raya da provincia de Ourense, non? E bueno, evidentemente, se lle vai restando vitorias sobre arriba, pois mellor para todos, pero sobre todo mellor para o Club Baloncesto Ourense, que eu creo que si consigue recuperar a xente que ten lesionada e pode buscar unha fichaxe, pode ir ao mercado e a reforzarse, vai estar arriba. Eu creo que vai estar seguindo aí nos postos cabeceiros, porque a competición cada día estáse poñendo máis complicada por un lado, pero máis decantada por outro, non? Eu creo que a medida que vai avanzando a competición, eu creo que se van a empezar a facer certas diferencias dos de arriba cor de abaixo. Eu creo que Ourense, evidentemente, vai estar entre os de arriba. O que ten que facer o Obradoiro ten que gañar el, o que ten que facer o Baloncesto Ourense é gañar el. E punto. Completamente de acordo. Se temos que xogar unha paelliña, que facemos este fin de semana? Xogámola ou non? No caso de Ourense, xogamos unha paelliña ou non? Bueno, vendo o que foi capaz de facer contra Movistar Estudiantes, con todo en contra, eu penso que sí, podemos xogar unha paelliña sen problema ningún. Penso que o Copo é un equipo, como di Moncho tamén, que o di tamén no corte que emitimos, é un equipo que cree que pode gañar a calquer equipo desta liga. Eso é importantísimo, sair a cancha con esa sensación de que podes gañar a todo o mundo. A baixa de Criqui, pois, é determinante. Veremos como evoluciona e a ver se Rosa pode xogar algúns minutos, polo menos o 4, para liberar outras posicións, claro. Sergio, apostamos arroz solo ou arroz con lubricante? No teu caso. Eu prefiro unhas androias da zona de Viana do Bolo e de Cariño de Conxa, por aí, que esa zona non apenas vivín, pero meus pais viviron ali 13 anos e sempre me quedei ca historia esa das androias da zona. Sí, apostar. Eu creo que o Obradoiro, non sei, a ver como entra no partido, pero bueno, ten que, a ver, co apoio de
4.000 e pico, 5.000 aficionados nas bancadas e despois de gañar a Betis, eu creo que Fuenlabrada ten que caernos ar, sí ou sí. Toda a sorte do mundo dos equipos galegos. E non quero rematar, por Deus, este bloque de laretada de Primeira Federación da previa sin lembrar a imaxen de un persoeiro importante e gran persoa tamén dentro do baloncesto galego que deixounos esta noite. Nesta foto que estades vendo neste intre está xunto a Andrés Caso, a Lópezit, a Pepe Casal, a Xosé Manuel Cauceiro, Pedro Abejón, Suso Fernández, Pepe Conde, del Gran Tonecho y Lorenzo Motos. En el homenaje que le hicieron a Jimmy Thorsen este verano, estamos falando obviamente de Alfredo Domínguez, que descanse en paz. Sergio, as últimas palabras deste bloque son totalmente túas. Bueno, pois eu atopeime con esta noticia esta mañá no grupo que temos de Dobradoiro, de veteranos de Dobradoiro, que evidentemente estaba Alfredo e foi un pouco unha sorpresa para min, non? E sí, despois xa falei cos amigos e deixounos Alfredo, un tipo fantástico. Eu conocino cando éramos juvenís. Eu xogaba no Calasancio e el xogaba en Fingoi. E despois, claro, se foi para Santiago tamén e tuvemos unha relación da amizade moi grande, el, a súa familia, as súas irmás, a parte política da súa familia. El, ademais, tiña creo que da zona de Pobra de Tribes, a zona de San Clodio, era parte da súa familia. E Andrés era Andrés e Alfredo era un tipo, aparte de ser un grandísimo xogador, é dicir, eu flipaba cando me atopei as primeiras veces con él. Eu creo que Andrés estaba, estou con Andrés, hoxe me metido na cabeza. Con Alfredo, eu creo que era un 87 ou por aí, un 88, e en xuvenises calzaba para baixo dunha forma impresionante. Bueno, en pistas que eran de cemento, sí, a pabellón de Fingoi, estos pabellones que xogábamos en cemento, non? E despois era un tipo fortísimo cando xogaba, era un base pivo, facía absolutamente de todo, e en Santiago era moi querido. Baloncesto, fixo a carreira, era médico de medicina, estaba xa por a zona de Madrid e desgraciadamente, pois, deixounos esta noite. Pois unha aperta para toda a familia do baloncesto, a súa en particular, e a ti, Sergio, que veo que foi un esforzo o que acabas de facer. Vale, moitas grazas. Imos ca previa da ACB. Andrés, moi boa noite. E sorte. Chao. Gracias, Sergio, por el detalle. Chao. Gracias por el detalle. Más allá de los regalos, del cava, del marisco, más allá del turrón, los polvorones y Papá Noel, más allá de todo eso, lo mejor que tiene la Navidad es poder vivirla con la gente que más quieres. Para tu cena de Nochebuena y almuerzo de Navidad, ven al Gran Hotel Los Abetos, porque aquí no tendrás que preocuparte por nada más que disfrutar. Gran Hotel Los Abetos.
Pois depois da primeira federación imos ca CB. Nova xornada Robert, cago na mar, benvido de novo. Que tal, como estades? Ben, ben. Aquí botándote E de tú, menos. recuperado xa? Sí, bueno, isto típico destas datas, non? Frío, calor, bueno, xa está, xa... Non hai mal que 100 anos dure e que un bon licor de ervas non recupere. Sen dúbida. Imos, se vos parece xa ca xornada, 2 partidos viaxando, en concreto a Girona, no caso do Leima, que imos comenzar por el, escoitando a Epi, e se vos parece, despois das palabras de Epi, falamos un pouco xa do mercado. Plantilla, pues nos gustaría que viniese alguien a ayudarnos, pero no hay que volverse locos, no hay que perder el norte, hay que valorar muy bien, confiar en que la recuperación de Gus sea lo más rápida posible y lo más efectiva posible, y bueno, y el club, como siempre, claro que está en el mercado, valorando cualquier opción de cualquier jugador que pueda venir a ayudarnos, pero tiene que tener unas condiciones que tiene que cumplir, o estamos buscando unas condiciones nosotros, y evidentemente si lo encontramos, pues luego se tiene que dar que cuando ya vas por la jornada 11 de la Liga, de muchas competiciones, pues es difícil encontrar jugadores libres, jugadores que quieran optar a venir a un contrato temporal, jugadores que pues si no tienen equipo será por alguna razón. Entonces, bueno, nunca es una situación fácil a mitad de temporada buscar a un jugador que, bueno, a pesar de la clasificación, tiene muy buen roster, tiene muy buen entrenador, han competido muy bien durante muchas fases de los partidos y, como os he dicho antes, creo que es un equipo con mucho talento individual en el perímetro, con mucha capacidad, muy buena capacidad para anotar de 3 puntos, sobre todo, bueno, pues sus 3-4, y luego son muy físicos en la pintura. Bueno, outro partido tan importante, ¿no? Estábamos a dicir que o Leima iba a ter unha serie de encontros de vital importancia, porque xa hai que falar claramente que son encontros contra equipos da súa liga, ¿no? De intentar non descender desta liga endesa, e todos estes resultados terán unha importancia de aquí ata o final da mesma, ¿no? Entón, en Granada perdimos, contra Lleida ganamos, e agora outro partido fora contra o Girona, un rival herido, ¿no? Eu creo que estes proxectos con somente 2 meses de competición e que xa esteñan nestas premuras, este equipo é un equipo bon, como todos os da ACB, con só 2 vitorias, tamén terá toda esta posibilidade de intentar gañar o Leima Coruña, e nós temos que intentar gañar como sexa este fin de semana en Girona. Robert, fala de mercado Epi, está tamén no mercado, non? Aí xa, se queréis, entramos todos a falar sobre o tema do mercado, porque realmente estáse buscando un perfil moi parecido en ambos clubes galegos. Sí, o vi. Sí, polo que lle escoitamos a Epi, está, bueno, a baixa de Lima é trascendente para este equipo, pouco Robert saberá mellor, pero pouco o eixo que lle dá sentido ao equipo, sobre o que, bueno, se basa moito o xogo do Leima, e é un xogador importante. 6 semanas son moitas semanas para estar sin un xogador importante na pintura, e bueno, o que pasa é que o problema dos 5, buscando 5, está a media liga. Agora se suma Leima, Breogán leva xa moito tempo buscando un 5 sin atopalo, polo menos sin atopar o que busca, e agora encima os dous buscando un temporeiro. Leima hasta que recupere a Lima, e Breogán, pois bueno, casi é a opción que prefiren agora se aparece un temporeiro en condicións, ata saber se Hub finalmente se recupera e pode incorporarse ao Río Breogán. Eu, para min, sempre que falaba con eles, non, co Leima, eles sempre tiñan como esa obrigatoriedade de sempre apostar polo grupo que xa estaba, non? Incluso aunque houbera malos resultados e demais, non? Entón eu lles dicía, non, se aquí o gran problema non son que perdas ou que gañes, aquí son as lesións, non? Entón Lima, por desgraza, ten historia de lesionarse,
este ano non puido fuxir desa situación. O problema non é que sexa un pívot, que sexa o pívot titular, a máis dun Lima que era un Lima de moi Epi, ¿no? Este Lima xogaba o que lle marcaba Epi, era un xogador moi importante para este Lima, e máis a máis pola condición de cupo. Do mercado, que queréis que os diga? Que non sei que van a poder fichar, non teño nin idea. Nós aquí estamos máis centrados no baloncesto galego, entón, claro, as dificultades do Breo, non? Por fichar un 5, pero estás a falar con outras prensas de outras Españas, que non hai Dios quen fiche un 5, non? No. Claro. Lleida, Girona, Valencia, o tempo que estuvo, Zaragoza está activísimo no mercado buscando un recambio a Dublevich, un Zaragoza que, según teño entendido, asumía a chegada de Hub, o contrato de Hub estuvera como estuvera. É dicir, a desesperación que hai no mercado na busca dun 5 é tremendo, claro, e non hai. E máis, eu creo que non van dar. O sea, eu creo que este equipo terá que xogar con falsos 5 ou con Trey Tompkins con os seus 2,8 metros xogando de falso 5 ou con variantes de xogar sin esa ancla, xogando con 4 ou con... que eu non sei. Eu incluso falando con xente de Euroliga, non, que non hai, que non das fichado. Que non, entón, se non dá fichado naide, va a dar fichado o Leima, pois o gallá, claro. Entón, non sei, non sei que vai pasar. Estás impoñendo neste momento a lectura de renovacións para anos posteriores, non? Quezáis en parte tamén por ese motivo, non? Sí, a ver, ti cando firmas a alguén, as contratacións que se están a facer nestes últimos meses sempre son por hasta final de temporada e opcións de máis, porque que non sabes o que vas a poder xestionar en Brao, non? Xa che digo, o mercado está como nunca. Eu non sei que pasa, porque incluso xa non é un problema de cartos, que tamén, pero que hai xente que, claro, como hai tan pouco, hai tres polos e queremos compralos 8 persoas. Pois o polo está... E a medias non se entra. No, entón, o polo está... E ademais con outro condicionante, que decir, que Breogán e Leima, o ideal ahora mismo na súa situación de mercado ideal sería ir a un temporeiro, e o pouco que hai dice que de temporeiro que nada, que o contrato garantido, ou senón nin falamos. Entonces, aí tes que encontrar un Merlo Blanco que teña unha opción o mellor de en xaneiro, febreiro incorporarse a outra liga que empece o outro tipo de contrato, sabes, que este, entre comillas, no paro, sabes, pero preparándose para en febreiro, xaneiro, febreiro entrar noutro mercado, pero deso hai moi pouquiño. Sería o único, como ben di Obi, pero por que non fichan os demais? Non. Por que está o Breogán esperando por Hub? Sei que porque son todos os directores deportivos uns inútiles. Sí, porque está o Zaragoza esperando. Que non hai. Se vos parece, imos ca actualidade do Leima. Como se presenta o equipo, Robert? Bueno, o equipo, como estamos a dicir, ten que entrar en rotación o base. Aquí temos 13 fichas. Hernández non estaba a xogar inicialmente e agora pois hai que poñelo e axudará como todos, aparte que é cupo tamén, non? Para poder cumprir cas obrigas ca Liga Endesa en ese sentido. E bueno, con toda a ilusión e con toda a digamos, responsabilidade, non? Eu puden estar con Epi despois do encontro contra o Manresa, coincidimos, o sea, no restaurante para intentar cear algo e
bueno, se pode charlar dunha forma máis distendida, non? Entón, eu creo que Manresa encontrámonos con un equipo tremendamente físico, que non soupemos, o mellor mentalmente, igualar esa intensidade. Entón, esa derrota en casa, na casa, nos obriga, ¿no?, a intentar gañar este partido en Girona, sempre sendo conscientes de que gañar fora da casa en ACB é moi complicado, e logo porque todo o mundo está a loitar por arañar esas victorias, ¿no? O sea, o Leima perde, o Granada sigue gañando, o Breo vai a Gran Canaria e gaña, outro non sei que. Claro, es que aquí non podes afloxar ni un pouco, non? Entón, hai que mentalmente empezar o encontro o minuto 1 como un encontro máis, olvidarse dos problemas, olvidarse de todo, e intentar competir contra outro Girona que en realidade seguro que na súa cabeza está pois engañar a un Leima Coruña, a un recién ascendido, para intentar tamén liberarse un pouco dunha presión que incluso está pois a afectar con rumores de cese do entrenador, como así aconteceu en Lugo. Sí, eu creo que vai ser o partido dos nervos, da tensión, de que quen mellor sepa xestionar esa situación, máis posibilidades vai ter de conseguir o partido. Río Breogán, Leima e Girona son os tres que están abaixo, empatados a vitorias. Presumiblemente Río Breogán vai perder en Madrid. Quen gañe ese partido vai deixar a 2 equipos por abaixo. Bueno, sei que é unha tontería, que van 10 xornadas disputadas, que falta un mundo, pero psicolóxicamente e mentalmente verte fora desa situación dos postos de descenso é importante, como é un problema verte durante moito tempo e permanentemente nesa situación, que parece que estás nun burato no que non dar salido. Eu creo que quen saiba xestionar esa situación de nervios, de tensión, quen mellor xogue coa presión, vai ter moito camiño andado. E a ver Xirona como reacciona na súa casa, porque, bueno, como decía ben Robert ahora mismo, está nunha situación que si se vai a ir, que si van a cortar a Cachicaris, que si vai chegar outro adestrador, xogadores que entran, que salen. Bueno, non é a situación ideal para afrontar partidos importantes. Robert, Río Revolto, xa sabes como acaba a cousa, non? Sí, pero xa che digo, é unha pena, é unha mágoa. Estamos en decembro, non? Eu noto esta tempada con moita presión. O sea, eu porque estou xa calvo non me vedes as canas, pero ves os adestradores con presión, vedes os xogadores con presión, ves con máis presión que outros anos, non? Porque Robert, tú fíxate que do 9, que é o Juventud, que fai un corte aí, hasta o último están en 2 victorias. Claro. Tampouco é oye, vamos a tranquilizarnos, adestrar, buscar, ir a comer, ¿no? Buscar tal, cariño, ¿no? Pero es que todo es... Entón, bueno, a xestión, como ben di Obi, a xestión mental, pero é que en todo, na vida, na profesión, en todas partes, non? E no baloncesto profesional estou vendo que moitísimo máis. Eu creo que cada vez hai máis clubes que apostan pola inversión de psicología deportiva porque para mí xa me parece importantísimo. Non xa achegar a xente que por problemas de salud mental incluso ata teñen que parar. Non, sino a xestión do estrés, que parece ser que é a enfermedade que nos vai a matar a todos. Imos, se vos parece, co partido do domingo. Varapal onte de novo para o equipo do Real Madrid na Euroliga. Ovidio, como se presenta o encontro? Bueno, eu a semana pasada decía que o Breogán iba a palmar en Las Palmas e gañou, bueno, 2 machadas seguidas. Eso xa nos convertiría nun equipo para xogar competición europea, porque só lle ganamos os equipos que están en competicións europeas. A ver, o Real Madrid está sumido nunha crise de xogo de resultados, está moi nervioso. Vimos no partido de onte de Euroliga técnicas, descalificación do adestrador, o público non está enfadado, bueno, porque os resultados non chegan, tamén é normal que haxa esa situación.
pero, bueno, o Madrid non pode permitirse o luxo de palmar onte como palmou con Zalguiris o domingo, palmar cun dos equipos que están na zona baixa da clasificación. Isto sería, bueno, eu creo que se iso pasa, o Breogán non era un club de cortar adestradores, o Real Madrid tampouco, pero bueno, eu creo que aí deberían de tomar algunha solución se iso pasa. Eu que aventuro que o Breogán vai palmar, é dicir, o Madrid tense que facer dominante, quer dicir, ten que facerse dominante na zona, que non debería de ter excesivos problemas para dominar a zona, e na dirección, quer dicir, Campazo, porque vai estar moitos minutos, porque Feliz non entra na rotación do Real Madrid, eu presumo que tampouco vai xogar demasiados minutos, salvo que salga e a súa aparición sea estelar e entonces lle den continuidade, pero vexo onde hubo unha imaxe moi curiosa no partido, cando saliu a xogar e de repente o cambiaron, se foi ao banquillo e a mirada perdida, porque además se quedaron con el no banquiño. Andrés non está cómodo, teño a sensación, no Madrid, nin co seu papel, nin co seu rol, nin como está xogando, que está xogando realmente mal. Pero, bueno, mal e a todo, eu penso que, evidentemente, o Madrid é claramente favorito, pero estaremos atentos a esas sensacións que nos deixe o Breogán, se se mantén o que vimos en Gran Canaria, se é un equipo capaz de xogar vertical, de buscar un contra un, de mover ben o balón, se están atinados no lanzamento como estuveron ali. O Madrid tampouco é un equipo que defenda pues, como pode defender Murcia ou como pode defender, non sei, Manresa, quer dizer, bueno, pues pode ter unha chance se empeza a anotar os tiros de tres e se sinte cómodo nesa situación e empeza a meterlle un pouco de medo ao Real Madrid. Pero para min, eu creo que o Madrid é claro o favorito a gañar o partido. Vamos, non lle dou moitas opcións sobre o Breogán de gañar ese partido. Moito que gañar e pouco que perder. Sí, eu creo que o Breo aquí, Robert, bueno, e José non sei o que opinades, pero bueno, aquí o que non pode perder, aquí o Breogán e non é que perda en resultado, o que non pode perder son as sensacións que colleu en Gran Canaria, sabes? Quer dicir, que o que ten que facer é seguir crecendo no seu xogo, que perder, pois perdiche, pero non perder a cara ao partido, non perder sensacións, competir, mover balón, defender, que Luis Casimiro siga metendo cousas que él quere meter, que se vexa e que progrese. Entonces hemos hecho una semana de trabajo muy buena. Hoy hemos tenido un pequeño percance con Mabra, que se ha doblado un poquito el tobillo al principio del entrenamiento y prácticamente ha estado fuera la mitad del entrenamiento por precaución. Vamos a ver que sea poquito, pero hemos tenido ese contratiempo. El resto está bien, hemos acabado de entrenar bien y la atmósfera de trabajo ha sido muy buena. La verdad es que yo como entrenador estoy encantado con la actitud que tienen los jugadores. Están creyendo lo que les propongo y la verdad es que en ese sentido tengo que estar muy satisfecho. Pero bueno, ser nosotros mismos es fundamental. Claro, ya lo dije antes, o sea, hacemos lo principal son nuestras cosas y en función del rival intentamos sacar las ventajas por donde las hay. Si las encontramos, que con el Real Madrid es complicado, pero bueno, vamos a intentar explotar estas cosas. Sí, xusto que che quería decir, o sea, eu creo que podes sair do Wizzing con unhas moi boas sensacións, perdendo dunha maneira ben, pero eu creo que hai que intentar xogar, Este Madrid, ali están mal porque foronse xente que tiña moito peso, xa non na pista, senón no que é todo o vestuario, non? Que increíble é o baloncesto, porque a xente somente se fixa na pista e cantos acondicionantes hai para que as cousas saian ben, non? Entón, xogadores que xa non están, como Rudy Fernández, como Sergio Rodríguez, que xa non eran xogadores de 10, 12 minutos ou incluso de non xogar todos os encontros, agora xa non están e nótanse moito eso no vestuario. E logo, bueno, algunhas baixas importantes, Yabusele, Pogba, que non sei, logo intentaron fichar a Garuba, non saiu ben porque está lesionado, xa os roles xa non están ben, as rotacións xa non están ben, xa hai discusións,
o Madrid intenta fichar e cústalle fichar, non pode fichar. O sea, imagínate, o Madrid non pode fichar, imagínate o Leima. Entón, que pasou co Madrid, por exemplo? Custoume moito das ventás que dixo Obi, porque é certo, pero aquí foi ao contrario, ¿no? Eles intentaron fichar a Walker, este xogador que está no Zalgiris, e non o ficharon porque Walker dicía, eu ficho, pero eu quero me ir en marzo. Como que te queres ir en marzo? Yo, sí, porque aí hai unha ventade para fichar de cara ao tramo final da NBA e quero ter esa posibilidade de forma contractual. Entón, o Madrid dixo que non, o Zalgiris dixo que sí, ¿no? Entón, o Madrid non está ben, porque todos somos moi amigos, moi amigiños, pero cando as cousas saen mal, e perdes un partido, e perdes outro, e outro, e outro, Zonja sabes que é un pidiclín, Musa porque está lesionado e está triste, Chus non vale, bueno, que coño, pero se gañou unha Euroliga fai pouco, non vale, que non vale. Bueno, todo é a química do deporte. Eu penso que o Brogan, por que non? Sí. Eu xa che digo, vai depender das sensacións nas que entre no partido e como se encontre. Como o Breogán empece anotando de 3, que vai ser unha característica deste equipo a partir de ahora polo que levamos visto, como o Breogán empece metendo os tiros, Breogán pode meter nun aprieto ao Real Madrid porque o Real Madrid ten moitas dúbidas no seu xogo. Onte Musa acabou metendo 15 puntos, creo que foi, pero meteu 8 ao final, cando o partido estaba xa totalmente sentenciado e aí na reta final meteu 8 puntos seguidos e tal. Pero Musa non está cómodo, Musa non está ben. A afición está empezando a dubidar e, bueno, estas cousas sobre él. Comanden pa Lugo, que estamos encantadísimos de que volva, pero bueno, todo isto vai a favor do Breogán, que poda empezar a ver run, que Musa falle 2 tiros seguidos, que Feliz perda as 2 primeiras bolas, bueno. Ben, eu aquí teño moita curiosidade por ver o emparellamento de bases. Teño curiosidade a ver como se decanta eso, hai Campazo Moore, ou si vai ser Campazo Mabra, eu teño curiosidade por ver que camiño colle este partido na posición de base. Para min vai ser o que me gustará ver, porque penso que Tavares non vai ter moito rival co xogo interior do Breo, salvo que nos sorprenda ahora ONU, que pode ser por intimidación que non pode enfrontar, non? Ainda que Saco pode defendelo ben, pero bueno, eu creo que aí vai haber claro desequilibrio. Quero ver o que acontece no. Eu manteño o tema das sensacións, ¿no? Porque despois do partido de Madrid é partido contra Girona no Pazo, entón as sensacións de Madrid van a ser moi importantes. Sí, e agardemos que ese partido Pazo veña un Girona triplemente ferido porque lle meteu unha cuña ao Leima e o deixou totalmente destartalado, sabes? Eso esperamos. Entonces ese partido Pazo pode ser, aí sí que xa pode ser moi importante. Si Leima consigue gañar en Girona e Girona chega a Lugo e Palma en Lugo, ojito, cuidado, que, home, non é que vaya a ser un Palencia do ano pasado, porque Palencia quedou el só moi descolgado, pero bueno, aí xa empeza. Pero bueno, eso xa é moi futurible. Pero sí, as sensacións, neste caso, é trascendente. Quer dizer, no partido Leima-Girona, trascendente é o resultado. Ahora, no Real Madrid-Breogán, eu creo que o trascendente son as sensacións. A ver, si vemos un Breogán de novo cuño, o Breogán Casimiro, ou vemos un Breogán de vello cuño, un Breogán de Mirsic. Está claro que o baloncesto que require de moitas cousas que funcionen ben, pero ao final é un deporte dos xogadores, non? Entón, o Madrid ten esa pegada que si de repente xogadores do calibre de Campazzo, Musa, Sonja, Tavares, con que se xunten 4 que digan hoxe non queremos perder, o Brogan teralo moi difícil. Nada. Teralo moi difícil. Pero se o Brogan de repente con esta nova aire fresco, non? Vamos a decirlo así, de Casimiro, a Gran Canaria, unha pista moi difícil de gañar, se gaña. Ahora vamos a Madrid. Bueno, a ver que pasa. E logo
o Girona. Aí es que para min os partidos que hai que gañar son os que hai que gañar, bueno, entón, pois o Gallá, non? O Gallá. Robert, xogas a paella ou non a xogas esta semana? O Leima. Eu creo que vai ganar o Leima e que vai gañar o Brogan. E vos, Ovidio? Bueno, xa está, apunto má paella de Robert. Apunto má paella de Robert, si os bogavantes levo sen. Exacto. E xa para, se vos parece, para rematar, eu quería agradecer aos espectadores, as visualizacións que estamos tendo, sobre todo, bueno, nos últimos programas, non? En concreto este último que xa imos en 3 días de grabación, imos pasando xa de 32.000 visualizacións no canal de YouTube, onde estivo un bloque de femenino, a meu entender, fantástico, máis as ladetadas, e tamén unha entrevista co presidente dun clube galego, non? Entón, non sei se tes algo que decir, senón, pois deixámoslo xa. Pero a mí pareceme fantástico que a xente teña tanta paciencia con nós. Eu gratamente sorprendido e moi agradecido pola acollida, porque, sinceramente, cando José, cando me plantexache a colaboración neste programa, eu nunca houbera pensado que chegaría a estas cotas. E chegar aí, pois bueno, podes hasta dalo como circunstancial e que está ben. Ahora, manter eses rexistros semana tras semana, eso é porque única e exclusivamente mérito de que en Galicia hai moito baloncesto e a xente quere baloncesto. Eu creo que o baloncesto ha sido maltratado polos medios. Entón, cando ti me dixeches, xa fai meses, a min, digamos, pareceume unha idea moi boa. Eu nos proxectos non o mido nos números, xa sei que hai que medir os números, pero eu creo que os proxectos teñen alma. Entón, o galego, que lle gusta o baloncesto, non tiña nada. Entón, isto é un pouco, e aún hai que mellorar moitísimo, pero dar esa visibilidade ao baloncesto de base, o baloncesto dos povos, o femenino, a primeira FEF. Imagínate que logo poidáramos na segunda, na outra, na terceira. Isto é increíble, isto pode crecer, sabe Dios, pero Rigui terías que deixar todo, poñerte unha barba así, e ser un gurú do básquet galego, que che pagase alguén, porque terás que cobrar en algún momento, pero o que digo eu é que é un deporte maltratado. Entón, eu douche as grazas, unha Non, a mí nada. Bueno, cada boca que estou falando. Unha por facelo, outra os meus compañeiros, a todos eles, e os espectadores. Pois xa para rematar, comentar que o próximo martes no noso programa, entre outros argumentos que teremos unha entrevista, neste caso, co entrenador xefe do Río Brogan, con Luis Casimiro. Entón, xa sabedes, o martes vémonos, pero antes non os marchedes porque temos o campus do Club Baloncesto Sarria e Miguel Ángel Ollos que vai explicar como vai ser o tema. Gracias, boa noitiña aos dous e preparada a paella. Moi ben. Veña logo. Este programa non podía rematar hoxe a previa somente co análise dos 4 equipos masculinos. Entón, para elo, temos a honra de recibir a Miguel Ángel Ollo, un persoeiro dentro do baloncesto. A súa trayectoria, bueno, pois, Básquet Coruña, Sarria na primeira etapa, Club Baloncesto Brogan, Granada, en fin, se seguimos sumamos moito hasta chegar a Baskonia, nas últimas tempadas e voltou a súa terriña, digamos, querida, que é Sarria. Miguel Ángel, moitas gracias por estar connosco no día de hoxe. Hola, gracias a vos. Larguiño o teu currículum nestos 25 anos, máis ou menos, que levas un cuarto de século.
Sí, a verdade que sí, que moito viaxe, moitos países, incluso continentes diferentes, pero bueno, disfrutando do baloncesto, intentando axudar a, pois eso, a disfrutar, a ensinar, e agora, pois, como dis, ben na casa, nun club que me queren moito e que eu estou moi a gusto aquí. Director deportivo do Club Baloncesto Sarria neste momento, por moitos anos, non? É un proxecto bonito e longo. Nunca se sabe, pero longo, non? Nunca se sabe, pero bueno, o proxecto é moi bonito, a xente que está a traballar no clube nos últimos anos está a facer creo que un gran traballo. Bueno, eu tiña ganas de voltar a Galicia despois de tantos anos fora e ademais, pois, nun clube eso, pois, que quere facer cousas serias, que quere que haya un bo baloncesto aquí en Sarria, que os pequenos de Sarria podan disfrutar e sempre intentando innovar ou non innovar, que non é fácil, non? Pero, bueno, facer boas ideas como tamén o tema do que vamos a tratar hoxe, non? Se che parece, imos xa directamente a elo. Campus este Nadal, moitos hai por aí, pero este en particular para mí ten, bueno, varios nomes moi importantes, non? As datas son do día 26 ou 29 de decembro, o lugar obviamente en Sarria, Club Baloncesto Sarria, e estarán de ponentes Miguel Moreno, Moncho Fernández e Patrick Cabrera. Menudo trío de luxo podistes coller para facelo, non? Para desenrolar esta actividade. Sí, creo que un pouco o que estaba a dicir, non? En Sarria sempre a idea é a promoción do baloncesto e o conseguir que os pequenos e as pequenas podan disfrutar e aprender, e nada mellor que traer, pois, bons adestradores. Neste caso estamos a falar destes 3 adestradores de gran prestixio e gran currículum tamén, acompañado dos adestradores que estamos aquí en Sarria, tanto Maceiras como Adrián, como Xavi, como, bueno, pois eu mesmo, entón, bueno, o que creemos é que cando tipos vos profesionais as actividades sempre van millor e por iso intentamos rodearnos de vos profesionais. E a inscripción para este campus, de que sitio hai que facela? Bueno, temos na web do clube, hai un link, nas redes sociales do clube poden inscribirse no link ou porse en contacto con nós a través das redes sociales e mandamos o link privado e entón fan a inscripción. Número de plazas? O número de plazas é limitado e agora mesmo creo que quedan só unhas 10 ou así. Entón, bueno, estamos nas últimas prazas de inscripción, aínda quedan días, pois ata o 22, 23 poden apuntarse. Bueno, esperemos que a xente se anime nestes días. Estamos vendo imaxes dos distintos equipos do Club Baloncesto Sarria. Cantas licencias federativas tedes neste momento? Bueno, como licencias federativas estamos aproximadamente en 180, pero despois estamos tamén aproximadamente en outros 100 con escuelas e actividades que estamos a facer todo no Concello, non só en Sarria, todos os municipios alrededor de Sarria. Esa era a parte que iba a preguntar agora. O tema de mini, o tema de escolas deportivas, tes axudas, entendo, do Concello de Sarria e aproveita, se hai algunha máis por aí, aproveita tamén. Bueno, o Concello de Sarria sempre está a facer un traballo con nós espectacular e sempre axudando. E para nós non é que a canasta pequena sea prioritaria porque todos son importantes no clube, pero está claro que cando faz que a túa base sea moi amplia, pois consigues que o teu futuro este garantizado, non? Entón, traballamos moito por iso nas escuelas, e incluso cos profesores de educación física, vamos a facer actividades aos colexios, os traemos o pabillón a facer competicións internas nosas, e, bueno, un pouco a esa promoción do baloncesto e ensinarlles aos pequenos que o baloncesto é moi divertido. Esa promoción, ese traballo está levando neste intre a distintos xogadores e xogadoras ás seleccións galegas. Bueno, temos a fortuna de que agora mesmo María Grandas acaba de ser convocada para xogar o Campeonato de España ca selección galega. Nos últimos anos sempre pois conseguimos que pequenas saliran daqui
agora mesmo este ano Noa ha debutado en Liga Femenina, bueno, pequenas que estaban aquí, que van crecendo, creo que é unha das cousas máis bonitas como adestradores, non? Que podemos sentir cando os pequenos que has entrenado van crecendo, van desarrollándose e chegan a cumplir pois, os seus sonos, non? Non é o bloque de formación do noso básquet dos martes, pero creo que é máis ou menos cumplida a información do Club Baloncesto Sarria. Miguel Ángel, moita sorte neste campus e, sobre todo, parabéns por a iniciativa que ten que seguir crecendo ano a ano. Unha aperta grande. Moitas gracias a vos por toda a difusión e o apoio que facedes ao baloncesto, porque isto é realmente moi importante. E con isto rematamos a previa do día de hoxe. O gallá teñamos sorte tanto a ACB, Primeira Federación e Liga Femenina Endesa. Esta entrevista, obviamente, xa se ve, gravouse pola mañá por temas da xenda. Moitas gracias a todos e vémonos o martes. Olliño, o martes temos connosco a Luis Casimiro, adestrador do Leite Río Breogán. Teremos tamén connosco a unha das xogadoras referentes do Baxi Ferrol. E todo elo en formación con Celta e Vigo, máis alaretadas. Eu creo que un pasiño martes polo programa estaría ben para todos. Moi boa noite. Más allá de los regalos, del cava, del marisco, más allá del turrón, los polvorones y Papá Noel, más allá de todo eso, lo mejor que tiene la Navidad es poder vivirla con la gente que más quieres. Para tu cena de Nochebuena y almuerzo de Navidad, ven al Gran Hotel Los Abetos, porque aquí no tendrás que preocuparte por nada más que disfrutar. Gran Hotel Los Abetos.